Esas ánimas sen nome son as que crearon o idioma, a cultura, as artes, os usos e costumes, o feito diferencial de Galiza. Elas son as que humanizaron a nosa terra patria infundíndolle a todas as cousas que na paisaxe se nos amostran o seu propio espírito, co que pode dialogar o noso corazón antigo e panteísta. Pois isto vendo un encargo polo 2012, aproximadamente, por parte da xente do María Castaña, de Xan e de Chicho, que querían que fixera algo con este texto, non? Co Alba de Gloria de Castelao, para o seu restaurante. Pero deixaronme liberdade e entón, dándolle así algunhas voltas, pois decidín facer estas 9 ilustracións. Sí, o texto é moi emotivo e apela ás emocións e eu tentei facer o mesmo, desde logo interioriceino moito e fixeno con todo o sentimento. Si que era algo que eu lles decía aos da editorial, isto ten que estar ao alcance da xente sempre, non? E bueno, pois eu intentei aportar a miña mirada e tratei de enriquecelo un pouco, sí, de darlle ese aspecto visual que creo que xa o ten o propio texto, non? Que calquera que o lea se debe de ir imaginando o que nos describen. Para reflexar a todos os personaxes, pois sí que foi un traballo grande de documentación, de buscar rostros para todos esos nomes. E, de feito, de algúns non existían ou non atopei imaxes e o que fixen para que estiveran presentes igual pois foi incluílos como calavera, porque se fala eso, é como unha santa compaña. Para min, Alba de Gloria foi un pouco como unha viaxe polo espacio e polo tempo de Galicia, levada da man dun guía que fai que todo pareza máxico e precioso. Pois en xeral todos son boas palabras, boas impresións, eu creo que se leva a xente, que creo que lles chega tamén a imaxe. Pois foi un traballo moito de definir como sería a composición das imaxes, non? Eu tiña claro que quería que fora o máis fiel posible ao texto e, por exemplo, que apareceran todos os personaxes que se nomeaban, non? Decidín facer esta composición como superpoñendo varias liñas desa rengleira que describe Castelao. E tamén como dándolle moita importancia á paisaxe. Unha vez feito este traballo, que os orixinais están permanentemente expostos no restaurante María Castaña, pois tiñamos un interese grande en publicalo. As ilustracións están feitas en papel para tinta e con plumilla, pincel e tinta china, o sea, o máis básico e antigo que hai. Por exemplo, en esta ilustración, pois vou incluindo os personaxes a través dos estratos do paisaxe, non? Pero aquí pois doulle unha forma como de fogueira, non? Donde van os irmandiños, como incendiando todo. Pois eso, de incluir nas formas da composición tamén significado. E os espacios en branco, os espacios nos que respira o resto da imaxe, que lle dan máis peso a aqueles sitios onde está a información, como un contraste. Claro, o feito de ilustrar un traballo de Castelao, pois era unha responsabilidade grande e unha emoción e como unha oportunidade eu tomei tamén. Como que me sentía un pouco cerca de Castelao, de alguma maneira, non? Ou da idea que eu tiña del, ou de
E sentín un pouco como así na miña fantasía, como se me acompañara un pouquiño, non? El non a quixo ilustrar, pois non sei con que dereito a ilustrou eu, pero bueno, pero vamos alá e atrevémonos e pa diante. Sempre me chamou e me fixei moito en como el sintetizaba as formas e está aí presente na miña maneira de traballar. Pois con moitas ganas de facer cousas, teño un par de murais xa para facer, un libro con galaxia, un álbum ilustrado tamén. Síntome moi ilustradora, non? E co dos murais é unha cousa máis amplia, pero intento facer un pouco o mismo, buscar un concepto que teña que ver pois, co espacio onde está ou a veces co tema que queira que me encarguen, non? Un pouco o camiño vaite levando, non sei, a través dos encargos que surxen e o propio traballo, non? Van surxindo cousas, mentras experimentas e tal, aspectos gráficos ou decores ou así que me van chamando e nos que vou profundizando cada vez, pero tampouco non é nada fixo, eso eu quero e espero que vaya cambiando sempre, non quedarme tampouco anclada en unha fórmula que me funcione, non? E sempre adaptándome moito ao texto, por exemplo, en este libro é un estilo que non utilicei para ningún outro traballo, sabes? Pero pois sí que me daba esta idea como de gravado antigo, un pouco, blanco e negro, a liña. Neste libro pois intentei acompañar o texto da maneira máis fiel posible, non? Reflexar, por exemplo, na primeira parte que comeza cas campanadas en Compostela, non? Pois darlle a ilustración un pouco ese ritmo das badaladas, aquí cos edificios torcidos, empeza como de noite e vais abrindo o día. Pareceme moi interesante tamén a parte que se engadiu ao final, esta dea que como a Santa Compaña, non? Na que vamos situando os personaxes e ven un pouco unha pequena biografía de cada un que nos pode picar a curiosidade para investigar máis sobre cada un deles. Penso que é un libro que nos axuda a saber un pouco máis de nós, da nosa identidade. Os xermes incorruptibles da nosa futura historia e as fontes enxebres do noso xenio. Esas luciñas son o pobo, que nunca nos traicionou. Son a enerxía colectiva, que nunca perece. Son, en fin, a esperanza celta, que nunca se cansa. Esa moitedume de luciñas representa o que fomos, o que somos e o que seremos sempre.